Vamos a utilizar dúas películas dos anos 80 españolas ambientadas ambas na época na que lle tocou vivir a Ortega y Gasset, nos anos da posguerra española. Son Os Santos Inocentes e Tempos de Silencio, ambas basadas en dúas obras literarias de ficción maravillosas da literatura española. Buenos días, don Pedro. Aquí estamos para lo que guste mandar. Buenos días nos de Dios, Paco. Sin novedad en la raya. Sin novedad, don Pedro. ¿Tu mujer? Digo, Régula, que tú habrás de atender el portón y abrirlo así que sientas el coche. Que ni la señora ni el señorito avisan, y no les gusta esperar. A mandar, don Pedro. Para eso estamos. De amanecida soltarás los pavos. Mi cuñado está en el cortijo de la Jara, pero pasa unos días con nosotros, don Pedro. Soltarás los pavos y rascarás los aseladeros. Que si no, no hay Dios que aguante con ese olor. ¡Qué peste! Y ya sabes que la señora es buena, pero le gustan las cosas en su sitio. A mandar, don Pedro. Para eso estamos. ¿Alguna cosa más, don Pedro? Os Santos Inocentes é unha película de Mario Camus de 1984, ambientada nos anos 60, é dicir, na época da expansión do franquismo, pero todavía na época de posguerra, en Extremadura, en España. Conta a historia de Alfredo Landa, que é o actor que interpreta a Paco, e de Régula Terele Pávez, da actriz, que forman unha familia de campesiños na Extremadura. Son campesiños servos de uns amos que poseen na terra un cortijo, e narra a historia desta parella de Paco e Régula e do irmán de Régula, Azarías, interpretado por Paco Raval, que ten un certo retraso mental e que chega despedido do outro cortijo e empeza a traballar para o señorito do cortijo. Xuntos van a facer fronte a todas as penurias e humillacións da época. Vamos a ver unha escena na que se contan un pouco esas humillacións, ambientadas na España da posguerra, onde os campesiños están totalmente sometidos ao señor, ao amo, e algún xeito eso reflicte moi ben o concepto de circunstancia do que fala Ortega. Os Santos Inocentes está baseada nunha novela de Miguel Delibes, 3 anos anterior, de 1981, na que se conta unha historia moi similar á da trama da película. Pero se centra sobre todo na opresión dos amos, os señores, da terra en Extremadura durante o franquismo, mostrando sobre todo o desprezo aos criados e o mundo rural, falando constantemente das humillacións continuas que os serventes, que eran considerados como inalfabetos e incultos, que non tiñan ningún dereito básico, porque vivían, según os señoritos, nunha especie de limbo da incultura xeral da época que justificaba todos os desprecios e humillacións que se ven ao longo da novela e da película. Pero o máis interesante é como os personaxes da novela e da película viven con resignación, pero con certa dignidade, unha gran dignidade, todas as humillacións que viven. Veredes que logo eso relacionaremos co concepto de circunstancia de Ortega. Na novela, ademais, está centrada no mundo da caza, onde un dos personaxes, Paco, fai non de home, sino fai unha especie de can para os señores, mostrando perfectamente esa humillación na que se ve sometido e a dignidade coa que vive. Al bolígrafo y escribe tu nombre. Bien escrito, Paco. Espérate. Espérate que nada menos está en juego la dignidad nacional. Lo crea o no, embajador, en este país hacemos desde hace años todo lo humanamente posible para redimir a esta gente. Callad, coño, no le distraigáis ahora. Ahora tú, Ceferino. Ahora te toca a ti, Régula. Las mujeres también, embajador. Aquí ya no hacemos distingos.
Esto. Esto cuenta. Para que lo cuentes en París o donde te salga de las pelotas, mamón. Que os gastéis muy mala leche al juzgarnos. Esta mujer, por si lo quieres saber, hasta hace 2 días firmaba con el pulgar. Hala, podéis largaros. Lo habéis hecho muy bien. Con Dios, señores. Ortega entende que o ser humano é libre, que cada ser humano ten que comprender quen é e decidir un proxecto e tirar por ele. Na película vemos esa liberdade claramente definida en 2 personaxes, que vamos a ver, por desgracia, vou contar algo do final da película. Vamos a ver un señorito que decide, en un momento determinado, na interpretación que el ten de como é o criado que vai con el a caza, decide matar a un páxaro que é a mascota do seu escravo, do seu campesiño o que domina. De algún xeito, dá por suposto que o outro non pode decidir, porque ao mesmo tempo interpreta como un retrasado mental, pero como un servo do seu traballo. Pero como veredes, nas circunstancias nas que vive o servo, tamén ten capacidade de decisión. Vamos a ver o que fai. ¡Ya! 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 ¡No tiene, señorito! ¡En la Milana! ¡Por supuesto, señorito, no tiene! No te preocupes, Azarías. Yo te regalaré otra. Joder, entiéndeme. Estaba quemado. Toda la mañana sin estrenarme. Se ha muerto. Se ha muerto la Milana, señorito. No te lo tomes así, Azarías. Carroña de eso es lo que sobra aquí. Si no manda otra cosa. La niña chica llora porque el señorito me ha matado a la Milana. La Milana. ¡Aviva, maricón! ¿Es que no ves las zuritas? ¿Qué pretendes hacer? ¡Dios! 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 Ortega nos di que cada un de nós é un proxecto libre centrado no mundo, porque vivimos nese mundo que é a nosa circunstancia. Temos que enfrentarnos a outras persoas que teñen outras formas de vivir nese mesmo mundo. A película narra perfectamente a circunstancia na que no rural, na Extremadura da posguerra franquista, unos personaxes teñen que decidir e tirar para adiante
cada un con a súa interpretación das circunstancias. Vemos claramente opostos ao amo que interpreta aos seus escravos, aos seus servos como seres cercanos á animalidade, e por outro lado temos a dignidade que se nos mostra na novela e na película dos mesmos servos, e que, para a desgracia do amo, tamén son capaces de decidir, porque interpretan as súas circunstancias de xeito libre e se enfrentan directamente ao mundo, a veces con formas que o amo non sería as que quisera. Por lo tanto, esta película é un bo exemplo de como podemos interpretar esa circunstancia, ese perspectivismo da filosofía de Ortega. Vamos a centrarnos ahora nunha segunda película, tamén dos anos 80, moi cercana á percepción da circunstancia e do perspectivismo de Ortega. En 1962, Luis Martín Santos publica a súa obra, o seu libro de ficción Tempos de silencio. En 1986, Vicente Aranda leva ao cine, con Imanol Arias e Victoria Abril como personaxes fundamentais. Esta película está ambientada, e o libro, está ambientada na posguerra, nos anos 40 e 50 da posguerra franquista. É unha historia triste, dura, chea de sangre. É a historia dun médico que quere facer investigación e necesita unhas ratas de laboratorio e acude ao mundo da marginalidade de Madrid para conseguir esas ratas. Aí se ve envolto con este mundo e coñece unha chica da que se enamora e a irmán desta chica. Hai unha historia aí na que, nas circunstancias nas que viven ao longo do desenvolvemento da novela e da película, van a ter que ir decidindo cada un en unhas circunstancias que son trágicas e que cada uno vai vivir en liberdade. Vamos a ver un pequeno corte de vídeo no que vos contan por que se titula Tempos de silencio. E veredes que ese silencio que é típico do franquismo, onde non se decían as claras as cousas, é a circunstancia na que todos os personaxes toman as súas decisións. É unha magnífica película, deberíades ver. Los momentos más dolorosos. Dime, ¿qué te pasa? La policía. Los peores pensamientos. Por esta es que yo no. Y los sentimientos más amargos. Cuando llegué ya estaba muerta. Ocurren en silencio. Ese no dará. Una película de Vicente Aranda. Mire lo que hago con su confesión. Tiempo de silencio. José Ortega y Gasset nos plantea un acercamento á filosofía dende o vitalismo e historicismo. El defende unha das frases máis famosas, máis citadas dos seus libros, que o ser humano é un eu, unha conciencia, nunha circunstancia, nun mundo. Cada un de nós ten que usar a razón para comprender o mundo que lle rodea e decidir un proxecto no que vivir. Estas dúas películas, Os Santos Inocentes e Tempos de silencio, son unha magnífica expresión, ademais, por estar ambientadas na España da posguerra, que é a que viviu o propio Ortega, ademais deso, porque plantean unos personaxes que teñen que facerse conscientes de unhas circunstancias nada fáciles. En calquera das dúas películas viven unha tragedia na que cada un dos personaxes decide en liberdade, dentro das circunstancias nas que está vivindo, como levar a cabo un proxecto. En moitos dos personaxes das dúas películas, en loita permanente, tanto coa circunstancia como con outras persoas que o rodean. A vida non é fácil. A vida para Ortega, para os personaxes da película, non é fácil no sentido de que teñen que convivir con circunstancias extremas e teñen que decidir que facer en cada unha delas. A nosa vida nunca, dos seres humanos, nunca foi fácil, nin agora, nin nunca. Ortega o expresa perfectamente nesa frase na que nos vemos centrando desde o principio deste.